Pois moi bo día a todas e a todos. É para min un orgullo darvos a benvida e recibirvos aquí no Pazo de Rasoi a todas as comerciantes e as entidades sociais que ao longo deste 2024 fixestedes parte do proxecto de 12 comercios, 12 sensibilidades. Como foi un orgullo tamén colaborar dende a Consellería de Comercio con esta iniciativa. Como sabedes, esta foi unha iniciativa que surdiu das propias comerciantes, todas elas mulleres, creo que hai que poñelo en valor, e a quen quero agradecerlle, quero comezar por aí agradecéndolle o seu traballo. Cando me presentaron esta campaña, eu tiven moi claro que dende a área de comercio tiñamos que participar, porque ademais era unha campaña que tocaba diferentes partes de actuación, non diferentes ámbitos de actuación da miña consellería. Por un lado estaba o comercio local, esa aposta polo comercio local, pero despois tamén estaba a parte de darlle visibilidade ás entidades sociais. Eu creo que ao longo destes 12 meses quedou confirmado que esa aposta, esa decisión de colaboración con 12 comercios, 12 sensibilidades, foi unha aposta acertada. Porque 12 comercios, 12 sensibilidades, serviunos para ratificar que temos un tecido comercial do que sentirnos orgullosas e orgullosos en Santiago. E creo que, ademais, estas son moi boas datas para poñer precisamente isto en valor. Sempre digo, seguro que as que me tendes escoitado en outras ocasións xa mo escoitaste decir moitas veces, pero sempre digo que o comercio local, que as tendas do barrio, son as que nos axudan a facer cidade, son as que nos axudan a construir comunidade, e que son as que achegan valor engadido fronte ás grandes superficies ou fronte ás compras online. Pero é que, ademais, esta campaña mostrounos a vocación social e innovadora deste tecido comercial, liderado, insisto, por mulleres. Mulleres emprendedoras e mulleres valentes, que fixeron tribo, e que fixeron tribo non só co obxectivo de darlle visibilidade aos seus negocios, senón que fixeron tribo tamén, sobre todo, para ser unha parte activa da sociedade, para causas xustas que todas deberamos coñecer e defender. Nestes 12 meses eu tiven a oportunidade de ir percorrendo as diferentes tendas, os diferentes establecementos, e vin como todas e cada unha destas comerciantes puxeron moitísimo esforzo, moitísimas horas de traballo e moitísima imaginación para conseguir darlle visibilidade ás entidades sociais que participaron nesta edición. E vin tamén a moitas entidades sociais agradecidas, porque grazas a esta campaña, que é sinxela, mesmo se pode dicir que modesta, pois grazas a esta campaña conseguiuse chegar a moitísimos veciños e veciñas de Santiago, que é o importante. Así que, por iso, todo o meu agradecemento e recoñecemento á Águila Atlántica, á Xollaría José Antonio, a Naznaz Santiago, a Centro Deportivo Atmósfera, a Papelería Saquín, a la Tienda de María, a Mercado Galego da Creatividade, a Maravalla, a Cousas do Campo, a Escondite, a María Brei e a Kenya SCQ. E, por suposto, como non pode ser de outra forma, todo o meu recoñecemento, xa sabedes que xa o tiña desgañado, todo o meu recoñecemento ás entidades sociais que se implicaron nesta iniciativa. A Fundación Picto Aplicacións, a Solidariedade Internacional, a Vagalume, a Asociación Compostela de Esclerose Múltiple, a Agadea, a Cougo, a Asociación Galega de Familias de Acollida, a Avante, o Refugio de Bando, a daqui da Redore, a Obra Social de Pediatría, a Cociña Económica e a Las Olvidadas. Agardo que esta iniciativa permitira difundir o voso enorme traballo que facedes en Santiago de Compostela. Eu estou convencida de que foi así. E por iso, o noso compromiso do Goberno municipal é que teñamos unha nova edición no 2025 de 12 comercios, 12 sensibilidades, que estou segura que tamén nos traerá moitas alegrías. Eu deixo vos agora con Vanessa Alvite, que vai a falar en representación dos 12 comercios que participaron na campaña.
Despois intervirá María en representación das entidades sociais que formaron parte desta campaña e despois veremos un vídeo que estábamos comentando aquí, que é un vídeo sorpresa, que a maioría de nós non o vimos, pero que é un vídeo resumo do que foi este ano 2024 na campaña de 12 comercios, 12 sensibilidades. Por último, fechará o acto a alcaldesa Goretti San Martín e dinme que non vos marchedes sen sacar unha foto de familia nas escaleiras da entrada do Pazo de Rasoi. Moitísimas gracias a todos. Bueno, non agardaba falar desde aquí arriba, verdad? Nada, non suelo escribilo. Esta vez fixen unhas notas porque non quería esquecerme de ninguén. Somos 12 que colaboramos con 12 entidades, como dixo María, como xa as mencionou ela, pois non o vou a repetir, vale? Quería simplemente, en nome das compañeiras, das 12 compañeiras, agradecer en primeira instancia a Efrén Miranda, que é o presidente do Club del Emprendimiento, por crer en nós. Fixemos un curso alá polo 2019, xusto antes da pandemia, no que algunhas nos coñecíamos, outras non. A el gustalle moito Santiago, volveu a pasar por aquí, quedamos para tomar un viño, voilà, 12 comercios, 12 sensibilidades, máis ou menos. Foi como naceu, pero sí que é certo que desde que tes a idea hasta que se xesta e demais, pasamos con altos e baixos, pouco tempo, dificultades, e sempre estivo aí creendo en nós, por eso creo que para pechar tamén está ben darlle as gracias e mencionalo neste acto. Esta iniciativa tiña dous obxectivos claros para nós, e un deles era dar visibilidade ás 12 entidades sociais coas que colaboramos ao longo destes 12 meses, que agora rematan. Por iso, o de mencionalas, simplemente, en vez de mencionar as asociacións, se vos parece, vamos a mencionar a súa labor, que, bueno, forma parte da visibilización e seguimos cumplindo obxectivos. Pito Aplicacións é unha plataforma en liña de axuda a persoas con autismo e outras dificultades de comunicación. Solidaridade Internacional coñece a todo o mundo. O obxectivo nesta campaña era visibilizar a labor de unha cooperativa tamén de mulleres da India que se chama Tara Project. En marzo, o programa Vagalume de apoio ás mulleres en contextos de prostitución. A min gustame decir prostituídas, pero o nome é así, apoio a mulleres en contextos de prostitución e vítimas de trata con fins de explotación sexual. En abril foi protagonista a Asociación Compostelá de Esclerose Múltiple Parkinson, ela e outras. A Gadea, que é a nosa veciña do Ensanche, a Asociación Galega para a Axuda das Persoas Enfermas con Demencia tipo Alzheimer, sobre todo, quero dicir, a coletilla, que ás veces é tan importante, apoio ás familias. A Cougo é a Asociación Galega de Familias de Acollida. Avante, a Asociación de Persoas con Discapacidade. Agosto foi para visibilizar a labor do Refuxio de Bando. En setembro, a asociación daqui de arredor, creo que hai alguén da asociación por aí. En outubro, a Obra Social de Pediatría. En novembro, a Cociña Económica de Santiago, que non só ofrece alimentos, senón tamén apoio ás persoas en situación de vulnerabilidade, que ás veces é tan importante ou tan necesario como a comida. E, por último, decembro, na que coñecemos a Las Olvidadas. Digo coñecemos, eu non a coñecía persoalmente, creo que moitas de nós levamos unha grata alegría que existan este tipo de accións e de asociacións que incluso nós tamén nos sorprendemos e aprendemos, vale? Que se adica a levar libros adicados con cariños personalizados a mulleres presas. Ademais de dar visibilidade, coido que para todas nós a iniciativa serviu un pouco de vitamina e de enriquecimento persoal e laboral, xa que no comercio local moitas veces estamos soas e agora somos 12. Así que gracias a todas por compartir. E o segundo obxectivo era crear fluxo de xente entre os nosos comercios, que ao final somos comercios, é o noso traballo, e darnos visibilidade unhas a outras. Nalgúna reunión xurdiu, eu creo que é de felicitar
Alguén dixo en algún momento que se non fósemos mulleres probablemente non saíse adiante este apoio entre nós sendo comercios que moitas veces se consideran competencia. De maneira altruista todas as compañeiras, as 11 compañeiras, comigo 12, contribuíron de maneira altruista non só a dar visibilidade a esas asociacións que tanta falta fan na sociedade na que vivimos, sendo realistas, senón a visibilizar as compañeiras, os negocios das compañeiras e as compañeiras en si mesmas, non poñerlle cara ao comercio local. Por iso quería mencionar a Pilar, poñerlle nombre, unha águila atlántica, detrás dunha águila atlántica está Pilar, detrás de NAFNAF está María, a que dende aquí lle queremos enviar toda a nosa forza e apoio. Detrás de Centro Deportivo está Tachi, detrás de Papelería Xaquín está María, detrás de la tienda de María está Cristina, non María, que é un erro que cometemos sempre. Detrás de Creativa Galegas, entre outras, está Sole, que foi a nosa compañeira estes 12 meses. Detrás de Maravalla está Ana, detrás de Cousas do Campo está Almudena, detrás do Escondite, a xoguetería educativa, está Sandra. Detrás de María Brei, perdón, detrás de María Brei, Deseño e Interiorismo, está María Brei. Ainda querendo facelo ben, comín a... que me falta a Ana. Sí, es que pois non as puxen todas, xa vedes, bueno. Sí, bueno, son Vanessa de Jollería José Antonio, claro, non me vou a dar as gracias, estou moi orgullosa de estar aquí. Alba, eso, estaba mirando para ela e non me saía. Alba de Kenya, vale. Somos 12 mulleres que ao longo de 12 meses colaboramos con 12 entidades sociais para apoiar o comercio local e contribuir a unha sociedade mellor, así que parabéns, non teño outra cousa máis que decir, simplemente agradecer tamén a Carmen, que eu creo que para nós vai a ser, para Santiago, digo, para o tecido comercial de Santiago sempre vai a ser Carmen de NAFNAF, ou Carmen de Cocai, que tivo o valor de ser a coordinadora deste proxecto cando non existía nadie, conseguiu que o Concello nos apoiase, conseguiu unirnos a todas, conseguiu que estivésemos hoxe aquí clausurando, así que moitas gracias a ela, moitas gracias a María Rozas, por suposto, e o Concello de Santiago, por facelo posible. Gracias e mil gracias a todos os que estamos aquí, a todas as que estamos aquí, e coido que imos a por outros 12 meses, se non me equivoco. Moitísimas gracias. Bueno, creo que Vanessa o dixo todo. A min faime moitísima ilusión estar aquí. Vanessa é amiga dende hai moitísimo tempo e sempre procura, a través dos espazos que ocupa, colaborar da forma que sexa, así que Vanessa, grazas, perdoade que yo diga así. Eu falo, creo, en nome de todas as entidades, desas 12 entidades, esas 12 sensibilidades, esas 12 causas, co único obxectivo de aplaudir e agradecer esta iniciativa. Calquera das nosas entidades estamos cada día procurando espazos onde facernos visibles, onde facernos presentes, onde buscar eses apoios que anhelamos para que as nosas causas e sensibilidades teñan máis forza e respaldo social, e non se me ocorre unha iniciativa mellor que esta, porque estar nos pequenos comercios, estar no comercio local é unha forma de integrarnos e ser parte da cidade. Esta campaña, me gustaría incidir nisto, demostra que outro modelo económico é posible. Un que non só procure beneficios económicos, senón que tamén é compatible, de maneira compatible, procure beneficios sociais. E todas as mulleres emprendedoras que hoxe estades aquí, de verdade, amosades que isto pode ser. Vos dou os parabéns pola vosa valentía e coraxe de levar a cabo esta iniciativa que seguro que nun momento pareceu moi complexa e hoxe clausuramos tras o éxito acadado. Penso que o pequeno comercio representa o que moitas das nosas entidades sociais defendemos. Un mundo máis equilibrado, máis integrador, máis redistributivo da riqueza, verdade? Máis incluínte. Creo que ese
é o valor desta campaña, 12 comercios, 12 sensibilidades, e, por suposto, vos animo a todos e a todas a que continuemos adiante, porque as nosas entidades o necesitan, e, consecuentemente, creo que a nosa sociedade o merece. Grazas de novo, e insisto, teño aquí a esas mulleres emprendedoras, grazas ás asociacións tamén, que ás veces nos propoñen cousas e non somos quen de facelas tangibles, viables, de darlles forma, e o conseguimos, verdade, de xeito creativo. Outra desas grandes cualidades das mulleres, verdade, que ante a adversidade agudizamos o noso enseño. E grazas unha vez máis ao Concello de Santiago, que de maneira reiterada amosa o seu compromiso e a súa aposta decidida a favor da solidariedade e a favor das mulleres e o noso rol do mundo. Así que, grazas a todas e sen máis. Ben, pois moi bo día. A verdade é que é un placer inmenso para min estar xunto coa Concelleira de Comercio, portavoz municipal do Grupo Municipal Socialista e tamén a representante do Partido Popular, con representación de todos os grupos que conformamos esta corporación municipal para parabenizarvos por esta iniciativa. Sempre dicimos que Santiago é moito máis que un lugar onde haxa patrimonio relevante, moito máis que un lugar onde chegan moitas persoas e haxa un grupo importante de estudantes, e que Santiago, sobre todo, é a súa xente. E dentro de ser a súa xente hai un elemento fundamental. Santiago é un lugar de comercio. Santiago é un lugar onde o comercio local é referente, o comercio de proximidade ten que seguir existindo, e ninguén podería imaginar o mesmo Santiago sen ese comercio local. Realmente sería outra cousa moi diferente. Así que é importante, e desde logo nós témolo claro, como goberno témolo claro, podo dicilo tamén tranquilamente como corporación, que apoiar o comercio local, o comercio de proximidade, en momentos tamén difíciles, en momentos duros. Non todo é doado neste mundo con tanta competitividade que veña por todo o que significa o comercio online, por todo o que significan tamén as grandes superficies. É certo que son momentos difíciles, mas onde a xente que apostades de maneira clara por ese modelo de comercio, sodes un exemplo e sodes un referente. Se ademais, ainda por riba, iso está feito sobre todo sobre os sombreiros das mulleres, eu creo que é algo que nos temos que felicitar aínda moito máis. Así que esa cohesión magnífica. Sempre dicimos que Santiago é a capital das compras, e é algo que poucas veces se di. Moitas veces se di a capital, a patrimonio mundial, pero poucas veces se di, non, é unha capital
capital de compras de referencia para a xente de aquí, para a xente da contorna, e ten que seguir sendo iso para que haxa unha cohesión do territorio. E Santiago tamén é, e ás veces invisibilízase, unha capital da solidariedade, un lugar de acollida, un lugar onde sempre houve moito fluxo e moito intercambio de persoas que históricamente chegaron aquí, un lugar onde moita xente chegamos aquí, chegamos para acabar ficando aquí, e sempre solidaria, sempre intentando que as persoas e os colectivos máis vulneráveis poidan ter un apoio, sempre intentando buscar e rescatar de todos os sitios axudas, apoios e colaboracións, algúns que as propias administracións non poden dar ou non podemos dar e que son esas entidades as que se encargan de ofrecer. Así que esta é unha iniciativa fantástica porque parte da nosa base, da xente que está traballando nestes ámbitos, no ámbito do comercio e nos ámbitos das entidades sociais para unirse e buscar espazos diferentes de oportunidade. Como ben dicíades aquí, espazos de oportunidade que fagan que a propia xente do comercio coñeza máis as entidades sociais o seu labor, que as propias entidades sociais o seu labor coñezan eses espazos. Faltamos facer aquí, eu creo que unha cartografía, estaría ben un mapa onde se puxesen onde están os comercios, non? Un mapa onde se puxese onde traballan esas entidades sociais, moitas delas ao mellor sin espazos, sin local, pero tamén cales son os seus lugares ou que se aproxima, e creo que eso sería algo que podería tamén exhibir moito a diversidade, a variedade que temos de traballo social, a variedade e a diversidade importante que temos no comercio. Facedes unha cartografía distinta que ademais ten un elemento, creo que é moi importante, e é que é algo que coincidiu agora que é Nadal, pero que se está desenvolvendo todo o ano. É dicir, todo o ano temos que justamente facer unha visibilización desas entidades sociais onde ás veces moi poucas persoas fan un traballo magnífico e onde sempre todo o mundo relacionamos esa persoa, esa cara e ese rostro con estar aí ao pé de rúa dando todo por unha causa, ou cando facemos exactamente tamén o mesmo con aquel comercio onde sabemos que nos coñecen, onde sabemos que xa saben quen somos, onde nos teñen aí guardado algo que sabían que nós íamos ir buscar, non? Entón, eu creo que é algo, extraordinario que poidades facer este traballo, magnífico, quero trasladarvos os parabéns e tamén volver a repetir, como xa dixo a Concelleira de Comercio, que nós estaremos aí apoiando iniciativas como estas, que teñan esa continuidade e que fagan posible que moita outra xente de Compostela coñeza máis, de maneira máis fonda, máis profunda o labor que se fai desas entidades e coñeza de forma máis profunda tamén que hai que apoiar o comercio de proximidade. Iso tamén significa un cambio de chip que está relacionado, non? Decía tamén María. Está relacionado unha cousa coa outra. Se apostamos por outro mundo distinto, se apostamos por elementos de economía que sexa social, dunha economía onde tamén se teñan en conta o que significan as persoas situándoas no centro, a forza, temos que ir a modelos onde se apoie o comercio de proximidade. Eu xa digo que ás veces non con este tipo de iniciativas o que facemos é potenciar entre a xente máis nova este discurso, que é algo moi necesario. Necesitamos que haxa moitísima máis xente nova que vexa que eses son referentes, que eso é justamente o que compre apoiar, que son maneiras de modificar e de transformar de maneira progresiva unha maneira de estar no mundo. E unha maneira de estar no mundo en que Santiago tamén quere ser vanguarda. Así que eu, sen máis, desexándovos, non pode ser de outra maneira, que teñades unhas moi boas festas, unha moi boa 2025, o que vos pido é que a partir de agora estes 12 comercios e 12 sensibilidades sexa unha marca xa que pouco a pouco entre a xente de Compostela acabe formando parte xa da súa vida cotiá. Moitísimas grazas polo voso traballo, moitas grazas polo voso labor e longa vida a unha iniciativa que parte justamente da base e que ten vocación de continuidade no tempo. Obrigada polo voso traballo.